O sábado 4 de novembro, ás 6:30 da tarde, darán comezo na Praza do Emigrante da Pobra os actos enmarcados no terceiro magosto arrancadeira. O primeiro deles será o Obradoiro Baile na Comarca da Maía, impartido por Alejandro Martínez, para o que é preciso inscribirse previamente no enderezo arrancadeirapobra@hotmail.com. A continuación, terá lugar unha foliada coa participación de 11 agrupacións tradicionais da comarca. Despois, ás 7:30, temos unha foliada, que bueno, chamamos de foliada, pero realmente é como un pequeno festival onde participan asociacións e escolas da nosa comarca. E despois, ao rematar, ás 10, comezamos cos concertos grandes. Este ano ven las Jarteiras e os Campantes da Baña. A partir das 10 darán comezo os concertos de las Jarteiras e os Campantes da Baña, que darán paso a unha foliada libre a que se poderán sumar todos os participantes. Ademais do Concello da Pobra, colaboran nesta iniciativa a Deputación da Coruña e a Peña Deportivista Arousa North.